O Salón de Plenos da Casa Consistorial Outense acollía esta mañá a sinatura do convenio de colaboración entre a Consellería da Presidencia, Xustiza e Deportes e o Concello, en virtude do cal se mellorará o equipamento da piscina municipal. Así, entre outras cuestións, prevese a renovación da maquinaria do ximnasio, diversas melloras no control da temperatura de todo o complexo deportivo e a instalación duns elevadores para persoas con mobilidade reducida. O orzamento das actuacións a realizar ascende a uns 73.000 euros, dos cales a Xunta aportará o 90% e a cantidade restante será asumida polo Concello. Queda claro que é unha instalación prioritaria no ámbito do deporte e, desde logo, nós considerábamos que apostar polo deporte pasaba por apostar tamén pola piscina municipal. E, bueno, con este convenio o que se vai a facer é unha inversión duns 73.000 euros aproximadamente, que vai a levar consigo unha intervención na silla salvaescaleiras da piscina, que vai dar unha mellor accesibilidade a persoas con discapacidade para que podan acceder dunha mellor xeito ao vaso da piscina, e tamén se vai poder atender con esta silla a usuarios do centro de día, así como usuarios ou membros da Asociación Adibismur, que tamén están presentes no noso Concello, donde, bueno, os seus usuarios con diversidade funcional, como xa digo, van a mellorar esa accesibilidade ao vaso da piscina. Tamén se van a mellorar os equipamentos do ximnasio e algún tamén autómata. O conselleiro da Presidencia, Xustiza e Deportes destacou a importancia desta actuación, que se enmarca no compromiso da Xunta de ir mellorando as instalacións deportivas municipais. Parte da inversión da que hoxe firmamos este convenio vai dedicada a que máis persoas podan ser usuarias destas instalacións, que se facilite a entrada de usuarios que teñen algún tipo de discapacidade e que, polo tanto, é unha aposta clara e segura do Concello, que o tiña moi claro desde o primeiro día. Eu creo que foi unha necesidade expresada desde o principio. Buscamos a fórmula e tamén buscamos un pouco, no momento que tiñamos orzamento, que vamos a cabo. A verdade que é unha satisfacción que ter alcaldes que crean que a aposta polo deporte merece a pena en todos os sentidos, e, dende logo, vamos a seguir axudando. Segundo informou o propio alcalde, as actuacións que darán comezo a maior brevidade de tempo posible non interferirán o uso das instalacións, que continuarán abertas no seu horario habitual, para así poder seguir dando resposta aos preto de 800 usuarios que ten na actualidade.